Alma, vaya olleiras teño. Pero por que dormirei tan mal eu? Perdona si te hago llorar. Ai, venga, Perdona Pantoja. si te hago sufrir. Pero es Pois que... sí, chorar e sufrir. Chorar e sufrir o que me toca a min todos os días contigo. Pero xa tens que rosmar, a tal hora, ton model da alimentación en lata. É que sabes que pasa? Se ti dormiras tan pouco como durmo eu, tamén rosmabas. Eu se non dormira, eu aproveitaría o tempo en vez de rosmar e faría algo nas horas de dormir. Ah, sí? Como Sí. que? Se queres explico-cho. Hoxe, despois de cear, chántome na tua casa e despois empezo a chantar todo o que se me poña diante. Xa estamos. Ti és un enfermo. No, verdad. perdón, non lle deas a volta á situación. Quen é quen non pode dormir? Ti. Pois o enfermo non podo ser eu. Pero vamos a ver, ti entón non tes nunca ningún problema para sobar, non? Ti Ningún. tranquila, así. No, eu podo sobar de forma indefinida. Eu, si, se queres que che faga agora mesmo unha demostración, se che presta, eu empezo a sobar. Son como un escáner dun aeroporto. Igual. Vouche prestar un fogonazo que che vai quedar o bulbo raquídeo abaneando nesa cachola de porco que tes. Eu estou falando de dormir, ó. No. Ti non tes ningún problema para dormir. Bueno, agora algo de medo me metiche, pero no, eu normalmente durmo prácido e feliz. De feito, unha vez, o encargado enganchoume, sabes onde? Na vitrina da charcutería, coa cabeza metida ali. Como na vitrina? Así Ti como faz esas cousas? A ver, era verán, 40 grados dentro dos gin tonics. Era o único sitio fresco que había no súper, e aparte como estaba a recendo ese que ten a mortadela de aceitunas. A mí dame unha calma. Ah, sí? Sí, é Dache como que me leva a Xaén, Sí, sabes? sí, A a sitios Xaén, sí. onde hai aceitunas. Lévache os recordos ancestros que tes, sí, debe ser dunha vida anterior. Bueno, o que pasa, mira, sabes o que pasa? Que eu penso que teño un problema, pero grave, de verdade, co sono, porque todos os días eu non durmo nunca e despois ando todo o día nas berzas. Vai ser ese o problema. Por iso é polo que ti non estás aberta a disfrutar do meu sexo ao pil-pil. O pil-pil, mi madre, non deixes de sorprenderme. Será o sexapil. Non, porque non me digas por qué eu mesturei bacalao con sexo, pero é o pil-pil porque o pil-pil hai que axitar, e a mí Está moi ben eso de mesturar bacalao con sexo, está moi ben, sí. Ti canto máis falas, máis te coroas, de verdade, Bueno, en fin, o sea, Mira, sei que... Vouche aclarar unha cousa. Eu non che fago caso é precisamente porque teño o cerebro no sitio. Ou seja, que entre ti e máis eu, bacalao, nada. No. Bueno, hai que amañar o tema ese, Non, vaite olvidando do bacalao. Non digo Xa, eso, o de dormir. O de dormir. Sí, teño unha solución, muller, para que durmas. Cal? Unha solución que é de toda a vida, que é contar. Medo me dá. De contar ovellas. Non, vellas non, pastillas. Coa pastilla. Pastillas, ti empezas a... Unha pastilla, para dentro, non durmo, outra, tra. É moi raro que chegues a 6 ou 7 e non quedes dormido así como ao bebé. Ti de verdad, ou sexo ou drogas. Ti non sabes de aí, como un bebé. Eu non me fío. Hai bebés moi repugnantes por aí, non sei. De feito, seguramente ti fuches un. Non terás unha foto túa de cando eras pequena para ver xa a cara de mala persoa que tiñas. Bueno, vale, non te preocupes. Queres que te explique a maneira de dormir? Sí, a ver. Non sei. A ver, leva por callada, Non por medio. leva nada, queda aquí. É drogas? Queda aquí, vou traer os traballos a mesa, puxeron un día. dices. Sí. Pedina eu. Pedíchelo ti. Sí. Por que non Mira, pedes cartos en vez de unha mesa? Porque eso non me dá. E a ucha esta A uxa é un regalo. é un regalo. Eu, sí, para ti. Ai, para min? Sí. É lo que son eu, fontana. Sí, porque mira, é que dixen eu, como podo facer para que este home teña unha moza por aí e me deixe en paz, non? E dixen eu, bueno, claro, o pobre non pode nin invitar a ninguén. E dixen eu, mira, cae a hucha, e ti podes ir metendo 50 céntimos cada vez que digas unha parvada das túas. Entón así, seguro que ao fin de mes tes polo menos para 3 cenas. Que che parece? Está ben, Que ten? Quieto. Isto chámase descompresión. Descompresión. Xanta aquí. Sí. Descompresión? Descompresión. Eso é dos coches. Que? Como que eran as puntas? No. A ver, Está me dando medo xa. descompresión das arterias da zona occipital. Atende aquí. Que profesional. Ese é moi profesional. Isto aprendino eu na literatura hindú. Se isto non funcionara, eu teño un seguinte paso que se chama onanismo, que quere dicir darse placer a uno mismo. Se arrima é todo.
E que pasa? Que chega un momento que reventas e durmes. E se non, outra solución que teño eu é poñer a televisión de Galicia, que normalmente poñen unha repetición de pratos combinados e xa. Non quedou a tipo. Isto é maxia, me cago. Espera, toma, que xa verás. Aí está. Encargado! Así que son eu que ando a dormir por aí, non? Mira que teño aquí unha prova. Un tipo de Dios, co ben que estaba eu dormindo. Non ten remedio. Isto non me pasaba se traballara na de Supernitos, digo eu. Estou pensando, vou aproveitar e non.